que... Sí, bueno, bos días. Vamos a continuar entonces cas xornadas Montes Territorio e Patrimonio. Esta mañán están previstas 3 intervencións e despois unha mesa redonda co debate e as conclusións finais, non? E para iniciar a sesión de hoxe, temos en primeiro lugar a Augusto Pérez Alberti, que é catedrático de Xeografía da Universidade de Santiago, de Xeografía Física, un investigador docente con un amplísimo currículum, non? Que se reflexa pois non solamente nas súas publicacións, que son moitas e moi acreditadas, de xeomorfoloxía glaciar e periglacial, de xeomorfoloxía costeira, un tema por el moi querido, de paisaxe e de outros aspectos relacionados repito, ca xeomorfoloxía, non? Porque ademais foi presidente da Sociedade Española desta especialidade. É un home que participou en moitos proxectos internacionais e nacionais, en moitas estancias en universidades de fora, de feito, ora está na Antártida, ora na Pampa, ora en Escocia, nas Islas Feroe ou no Tíbet, non? Entonces, neste aspecto ampliamente viaxeiro. Bueno, o tema da paisaxe da montaña foi un dos que el abordou con especial creo que afecto, desde logo rigor. Tamén quero mencionar que normalmente nos currículos conta moito as publicacións especializadas que ao final valoran as comisións técnicas, pero el foi un gran divulgador, non? Ten un libro que é Xeografía, publicado hai uns anos que se venderon miles de exemplares, non? Entón, tamén neste aspecto, pois, a capacidade que tuvo para traspasar as barreiras da especialidade e chegar a un público moito máis amplio, creo que é un mérito, non? Que lle foi recoñecido parcialmente, pois, que a concesión do premio Trasalba no ano 2002. Un premio moi acaído para el, tendo en conta a relación que ten Otero Pedraio ca paisaxe, non? Vainos a falar esta mañán de factores e dinámicas nas paisaxes de montaña. Gracias. Pois moitas gracias, bons días. Teño que dicir que precisamente a preparación desta charla colleume entre Escocia e Madeira. Por iso non metín todo o que quería meter e que teño preparado. Por iso voume centrar solamente en alguns aspectos de algunhas montañas como un pouco exemplos paradigmáticos de como é o funcionamento das paisaxes ou como funcionan as paisaxes nestes ambientes. Ben, eu creo que sempre que se fala de paisaxe hai que deixar claro que se entende por paisaxe, porque a xente fala de paisaxe, pero a veces eu, vendo que se di e o que se fai, pois non acabo de ver esa relación. Para mí, unha paisaxe é un anaco de espacio xeográfico que presenta unhas características perceptuais concretas froito dunha dinámica evolutiva determinada. Para min é básico a dinámica. Hai unha certa tendencia a analizar a paisaxe de unha visión moi estática, como todo, como é o territorio en xeral, que se pensa que sempre hai aí un estado cero que se mantén, como é co clima e con outras cousas, como se nada pasara, e si que pasa moito. Fundamental tamén, a dinámica é froito tanto dos elementos como dos procesos existentes nunha determinada área. Muda un elemento, muda todo o sistema. Cambian os factores climáticos, antrópicos e demais, cambia toda a paisaxe. E por iso eu sempre digo que a paisaxe funciona como un sistema aberto. Un sistema aberto no que calquer cambio lle afecta aos outros e produce unha cadea que vai a provocar cambios moi importantes. Bueno, aquí, por exemplo, podemos ver como o dominio do antrópico ou o dominio do natural vai dar lugar a paisaxes distintas. Factores que vamos ver agora condicionan intensamente a dinámica e a evolución das paisaxes. Isto é a Chandexa de Queixa e isto é Ancares. Algúnas ideas previas que eu creo que é importante antes de que entremos a presentar algunhas paisaxes da montaña. Bueno, primeiro que en cada paisaxe existen e se interrelacionan entre sí elementos diversos. Analizar de perto, en cada unha delas é posible ver como se ensamblan os diferentes elementos. E canto máis amplio o zoom, máis será a visibilidade de elementos concretos. Canto máis nos aloxemos é cando podemos ver, digamos, unha visión máis integrada do territorio. Eu creo que o xogo de escalas, que é unha visión moi xeográfica, é realmente fundamental.
Fundamental, e estamos vendo ahora nos países da montaña, dun xeito especial, co cambio nas dinámicas antrópicas e naturais, ou estamos vendo na costa cos cambios das dinámicas naturais antrópicas, como se están mudando todo, están mudando as paisaxes. Entón, toda a paisaxe muda ao longo do tempo. Entón, a análise documental, o emprego de enquisas, de moitas enquisas, non de unha ou dúas, de moitas enquisas, permiten ver que pasou, que pasa, que se está perdendo, que pervive demais. Dito o anterior, parece evidente que a análise paisaxística leva a necesidade de traballar a diferentes escalas, tanto temporais como espaciais. A escala temporal, bueno, a análise a longo plazo é necesaria se queremos comprender a dinámica dos elementos estruturais, caso do relevo, do clima, que mudan ao longo de períodos moi longos de tempo. É o que diría Otero, son os tempos xeolóxicos que sempre falaba. Por certo, Otero, totalmente esquecido por certas administracións sin ter en conta o aporte fundamental que nos fixo en canto á súa visión historicista, cultural da paisaxe. O análisis a curto plazo non se pode obviar se se pretende entender as modificacións naqueles elementos texturais, aquilo que muda tanto. O relevo tarda moito en mudar, agás en lugares moi concretos en onde pode haber grandes deslizamentos, grandes catástrofes, pero senón se muda ao longo do tempo. En cambio, o textural, como pode ser os cultivos, como pode ser a vía de comunicación, como ser as urbanizacións, eso pode mudar dun ano para outro. Entón, podemos falar de tempos cortos, sería o que Otero falaba do tempo histórico, digamos, o tempo histórico que se pode levar desde fai 5 anos ou pode levar a un século ou máis. Bueno, a escala espacial, aí tamén é básica cando queremos entender a paisaxe. Para entender a paisaxe e para analizala, comprendela, planificala, caracterizala, requiere unha formación profunda, requiere en moitos elementos xeomorfolóxicos, climáticos, bioxeográficos, históricos. Por eso os equipos deben ser sempre interdisciplinares e non é moi difícil chegar a unha comprensión concreta da paisaxe. A escala grande nos permite ver con detalle os elementos da paisaxe. Por exemplo, aquí, este Moreira, en Ancares, se vamos ampliando a escala, podemos ver desde a aldea, o emplazamento da aldea e os campos das cortiñas ao redor. Se ampliamos, podemos ver na seguinte imaxe aquela zona que está cultivada, a zona que deu de campos abandonados, e se seguimos ampliando, a beira de algún regato, podemos topar, por exemplo, a dorsera, esas plantas carnívoras que hai en algún lugares das montañas galegas. Quero dicir que o xogo de escalas é importante e a escala grande nos permite ver unhas cousas e a escala pequena nos permite ver a totalidade. Nos permite ver, por exemplo, en Oulego, a zona calcárea máis espectacular que temos en Galicia, como se estrutura os barrios, nesta especie de valgada, colgada, de terraza colgada á beira do río, que temos aquí a dúas bandas, co río polo medio, ou todo o mosaico de aldeas que se poden observar na Serra do Caurel. É fundamental, entonces, xugar tamén, xa digo, co escala grande e co escala pequena. Tamén é importante, se queremos analizar a paisaxe, xugar co diacrónico, ver que pasou ao longo do tempo. Aquí, hoxe en día, que non pasa en todos os lugares, agora acabo de chegar de Madeira, en Portugal non teñen ese acceso á información que temos nós, acceso libre, é gratuito a toda a información cartográfica, ortofotos, desde o ano 56 hasta agora, modelos digitais do terreo, as minutas que nos dan grande información de tipo paisaxístico, ademais, ali non o teñen, ou se o teñen é de pago. Nós o temos e podemos entender e poder ver como digamos, como evoluíron ao longo do tempo as paisaxes. No caso das montañas se ve claramente como pasamos dunha paisaxe totalmente antropizada, cultivada, en donde o bosque é moi escaso, pois agora xa há un mosaico moito máis reducido de cultivos, en donde había as separacións aparecen sebes, que antes non había, e en donde había, a mellor, centieiras, empeza a aparecer xa o mato, e se se deixa evolucionar, pois dependerá das zonas, irá a bidueira, ou dependerá da altitude que está. Nos interesa, pois, sempre analizar diacrónicamente a paisaxe e nos interesa tamén analizar sincrónicamente para ver como evoluciona en un mismo sector, nunha mesma área, unhas paisaxes e outras. Ben, dito o anterior, a modo de
de introducción. Eu xa fai bastantes anos que veño defendendo pois esa visión integrada, dialéctica, sistémica, que herdei do meu mestre Jean Tricard, en todo se move, nada cambia, nada permanece, todo está cambiando continuamente. Entón, aquí temos a paisaxe en donde podíamos ver elementos e factores, escalas e procesos. Elementos estruturais, como pode ser o relevo, o clima ou as augas, aguas que isto fixeron no 2005, pero as aguas casi había cambiado de sitio, porque as aguas naturais xa non son tan naturales porque todo o sistema fluvial está antropizado. Pero vamos a deixar aí, en principio, agua en canto a agua que chove, que cae, que fluye, como un elemento estrutural. E elementos texturais, os cultivos, a vegetación, os lugares, etc. Factores naturais de tipo xeolóxico, de tipo climático, de tipo mariño na costa, ou antrópicos, económicos, sociais, culturais, que fai que todo cambie. A veces, nun sistema natural, é a potencialidade agronómica quen está marcando o manexo, quen está marcando, digamos, o uso do territorio, pero nas sociedades actuais entran en xogo moitas cousas que antes non había. Antes non se planificaba de xeito tan preciso os territorios, con planes xerales de urbanismos ou demais. Agora entran en xogo tamén digamos, factores de tipo antrópico, económico, cultural e demais. O que decía antes, as escalas temporais, longos e cortos, ou espaciais, que onde podíamos analizar desde unha unidade moi concreta dunha paisaxe a agrupacións ou unidades homoxéneas da paisaxe. E despois, fundamental, eu cada vez poño máis o acento nesto, os procesos. O dominio do biótico, con dominio do faunístico, dominio do florístico, digamos, aquilo que está antropizado, e os abióticos, aquilo onde domina o xeomorfolóxico ou, digamos, o edáfico. No caso de Galicia, digamos que procesos xeomorfolóxicos teñen importancia en un lugar da costa, pero non son fundamentales, pero cando un traballa en ambientes fríos ou cando un traballa en zonas desérticas, en donde hai o natural, o xeomorfolóxico ten unha gran importancia, que tenlo en conta. E xa non digamos naqueles lugares en donde hai con frecuencia terremotos, en donde hai movimentos continuos que a parte xeolóxica e xeomorfolóxica ten unha gran importancia, onde hai grandes movimentos en masa, ademais. No caso galego, que é un territorio estabilizado, que si se move, pero se move, ainda que haya terremotos potentes, o propio sustrato permite que as ondas corran rapidamente, co cual o poder destructivo é moito menor que en outros lugares. En outro lugar onde hai sedimentos e onde hai aguas, o que fai é que as ondas se movan moito máis lentamente, se expandan, digamos, o poder das ondas, e aí é onde un petardazo desto dun terremoto de 4 pode ser peligroso, cando aquí en Galicia realmente non o é. Ben, a nivel xeral, a diversidade de Galicia é enorme. Eu levo anos intentando caracterizar de un xeito semiautomático, pero combinando en este caso, por exemplo, digamos, pendiente e orientación, xa me salen moitas unidades. Si lle meto tamén a variable altitude, salen moitas máis. Se lle meto variable xeolóxica, litolóxica, salen moitas máis, co cual é bastante complicado. É bastante complicado unha caracterización, digamos, complicado, non, é moi fácil, pero digamos que o manexo despois desa información non é nada útil. Entonces, a nivel xeral, a topografía é moi diferente, as montañas, sobre todo que son as serras setentrionais, orientais e sudorientais, teñen unhas características moi diferentes, en donde son zonas onde domina altas pendientes, a combinación de pendiente e altitude, fai que a orientación teña unha gran importancia, como veremos despois. Bueno, tamén se pode ver, no caso da precipitación, as diferencias que hai entre unhas zonas e outras. Chove moito na costa e tamén xa chove bastante máis cando subimos en altitude, co cual as montañas tamén son zonas ou ben que chove ou ben que neva, co cual introduce un elemento que hai que ter en conta. E, cando falamos de temperatura, pasa o mismo. Frente a zonas moi quentes da cunca do Miño-Sil ou das Rías Baixas, aparece como as montañas son zonas de temperaturas moito máis suaves que explican e permiten a presencia de certas especies vegetales.
Ben, e se utilizamos a ocupación do solo, os usos, tamén veremos que Galicia é un mosaico enorme de uso de distinto tipo, que para verlo ben teríamos que ampliar a escala en cada zona, senón aquí se ve un mapa de moitos coloridos, pero que é imposible de sacar nada en concreto. Ben, como tiña tanta información, acabo de rematar ahora un libro sobre Courel, tiña tamén moita información, e Courel é unha zona realmente moi peculiar, pero tamén a tiño de Manzaneda, tamén a tiño de Trevinca, tamén a tiño de Ancares. Vou a por como exemplo de análisis do estudio das paisaxes da montaña Terra de Tribes, e despois vou a facer digamos, unha pequeno análisis de Ancares. Insisto que, se tuveramos tempo, podíamos falar de moitos máis lugares que, afortunadamente, os anos de traballo no campo, eso tamén, a vellez tamén, en este caso, positiva, me permitiu patear prácticamente todo, fotografiar casi todo, e non todo, porque Galicia é un mundo. Entón, eso que diga que vira todo, non, eu vi moito, pero ainda me quedan cousas por ver. Ben, no caso de Tribes, que collín, pois, digamos, a comarca paisaxística de Tribes, aproveitando que eso foi o único que quedou do que fixen eu pa Xunta, as áreas e as comarcas paisaxísticas, collín a comarca de Tribes para poder ver como son as características fundamentais. Por certo, cando un analiza con máis, cando xoga coa escala, pois se decata que hai que, para facer unha división do territorio, non chega con facelo a escala pequena. Eu, cando estuve traballando na zona esta de Tribes, para preparar esta charla e outra que din en Vilariño, pois decateime de que deixaba fora unha aldea preciosa, maravillosa, e que non la admití. Non sei que collín, que límite collín, o caso é que deixei fora a aldea, co cual sempre dicía que ten que haber propostas que depois hai que retocar, remover, refacer, e antes de chegar a unha conclusión definitiva. Entón, eu aquí xa admito o meu erro, porque me comín, non sei que aldea, creo que era Santigoso, que a comín, pois, non sei, se tiña fame ou estaba chosco ou non vin ben o límite. Por exemplo, interesante, aquí o material que empreguei foi material para facer este traballo, utilicei o material do INME para a parte xeolóxica, os modelos digitais, os arquivos LAS, que me permiten construir modelos digitais, en el caso de 1 metro, para poder ver con certo detalle as características topográficas. Para os aspectos de vegetación, utilicei o Inventario Forestal Nacional. Para os aspectos de uso, utilicei o SIOSE 2005-2011. Para o sistema de drenaxe, o que fixen foi construir eu o propio sistema de drenaxe, porque os ríos que temos a escala de 25.000 ten moitos erros, porque, claro, xugar a 25.000 e depois situálo sobre un mapa de unha resolución de 2 metros ten que dar error a narices, co cual fixen o sistema de drenaxe. E despois tamén, no caso xeolóxico, eu cartografiei de novo todo o que era o cuaternario, depósitos glaciares que teñen importancia na zona de Manzaneda, que son esta mancha máis clariña que temos aquí. Pero, en principio, a base xeolóxica é a do INME. E aquí, eu, en todos os mapas, situei as entidades de poboación. E xa é curioso, xa se ve como a maioría da parte das entidades de poboación están en riba de suelos graníticos. E apenas os hai en riba de as zonas metamórficas. Xa veremos por qué. Topográficamente, e isto é máis lóxico, vemos tamén como que as zonas máis baixas son máis ocupadas e as zonas máis altas se sitúan nas aldeas de montaña, como moito a 1.100-1.200 metros, que é a aldea de Chaguazos, que non é a máis alta de Galicia, a máis alta de Galicia é Cepedero. Eu tamén introduxen ese erro que depois correxín. Durante tempo pensei que era Chaguazoso, pero despois, cando seguín traballando en Trevinca, me din conta que a aldea máis alta, que son 1.300 metros, é Cepedero. Bueno, pendientes. De novo, xa empezamos a ver cousas. As pendientes son moito máis intensas na zona xisto-pizarrosa, que é a parte sur, que ou me pen cara ao cañón do Silo, o cañón do Navia, o río Navia, e despois do que domina en outros lugares é a horizontalidade. E iso condiciona. Hai que pensar que nun sistema tradicional, xa o dicía antes, é a potencialidade agronómica, a capacidade de cultivar, de procurar, a que está marcando un pouco o uso do territorio. Xa sei que o factor histórico é moi importante, pero por moito que a Iglesia mandara cultivar patacas a 1.300 metros, era imposible.
Como exemplo do que estou dicindo, do que estou a dicir, é que en Chaguazoso, cando eu empecé a facer a tesis na zona de Queixa, nos anos 80, finais dos 70, cando chegamos ahora un día a Luis Guitián e eu, a finais dos 70, 75, 76, pois ainda había moito centeo, e xa me contaban os paisanos que aí dependía da neve. Se viña polvorosa, como dicían eles, que se metía polo tellado, e se a neve se chegaba antes de tempo e fundía despois tarde, collían palla, pero non collían grano. Duraba o ciclo, duraba casi un ano. Se ventaban en agosto, en setembro, e recollían en agosto. Pero claro, se se retrasaba algo, non había grao, había solamente palla. Certo que a palla tiña un papel importante, porque era que con ela se facía os teitos das casas que hoxe en día desapareceron. Bueno, entón aquí vemos as orientacións, tamén na zona de montaña moi importantes. Tamén eu sempre digo que Galicia tiña unha ocupación do territorio tremendamente sostible, tremendamente racional, cada cousa estaba no seu sitio, onde había un solo un pouco, depois vamos ver devagar, onde había un solo profundo e non húmedo era a zona das cortiñas, das patacas, as centeiras estaban sempre riba da aldea, ou en zonas onde o solo era menos profundo, cultivaban, a productividade era pequena, pero sacaban grao, e na parte máis húmeda estaban os prados. Había unha secuencia moi racional, digamos, un uso que viña marcado pola potencialidade agronómica. Eso pérdese. Pérdese en toda Galicia, non solamente na montaña, pero en toda Galicia. Ahora, póñense casas nas zonas mirando ao norte, nas zonas húmedas, despois hai problemas de humedade, despois hai problemas de todo tipo, que non había normalmente nun sistema tradicional. Bueno, aquí vemos todas as, digamos, as orientacións. Isto sí que, digamos, que é doado de facer, unha vez que tes o SIG construído, vas metendo sacas as capas que queiras e máis. O que se fixen, que iso está en acero, que non se ve, para poder entender as paisaxes de Queixa, como fixen no caso de Courel, que é o que se vai publicar a final do mes que ven, e como estou a facer en outros lugares, estou facendo mapas morfolóxicos, xa digo, a escala cero, introducindo todo o que é a topografía, as formacións sedimentarias, as aguas, no caso de Courel, tamén as zonas calizas, as covas, as fervenzas, para que haya unha visión integrada de todo o territorio que sea útil para todo, desde, digamos, o manexo racional do territorio hasta o uso xeoturístico ou ecoturístico que debe haber destas zonas. Aquí non se ve, pero cando ampliamos, por exemplo, a zona glaciada, podemos ver como os glaciares que ocupaban moito espacio no macizo de Manzaneda, bueno, tamén van a explicar algunhas ocupacións do territorio. En zonas que normalmente non habría solo a presencia de antigos glaciares que dieron lugar a morrenas, que as morrenas dieron lugar a suelos un pouco máis fértiles, permitiron a instalación de aldeas, como é o caso de Chaguazoso, que veremos despois. E algo fundamental, este tamén é un esquema meu bello, en donde vemos que a relación que hai nun sistema tradicional entre o relevo, digamos, a topografía, digamos, a instalación e o emplazamento das aldeas. Canto máis pendiente sexa, canto máis suaviño, se a territorio é moi suave, pois as aldeas esparellanse por todo o territorio. O exemplo de Terrachá, mesmo de Bercantiños, ou incluso de Sarria, que todo se move, digamos, por o territorio. Sitúanse a veces en pequenos outeiros, en pequenas chairiñas, e fuxen un pouco dos ríos, pero o río, bueno, o río como son vales moi abertos, non introducen elementos de humedade importante. A medida que imos ampliando que vai aumentando a pendiente, vemos como nas abas que miran cara, digamos, que están no norte, non miran ao norte, que están cara ao norte, as aldeas sitúanse na parte alta, a veces nas bocarribeiras, e xa, se están orientados ao sur, poden baixar un pouquinho. Pero se non escapan da parte máis, digamos, máis húmeda, cultivas a parte alta e deixábase a aba, a parte inferior da aba, para o que serían os prados, os lameiros e o bosque. Ben, no caso, entonces, desde esa visión, o que fixen foi ir sacando todas as orientacións, en este caso, a terra de Tribes. Aquí podemos ver a distribución e aí podemos ver como a meirande parte delas está mirando en orientación sur, como mirando ao norte prácticamente queda moi pouquiñas, e despois o oeste si que hai máis, ou o leste. Sempre se buscaba a maior insolación. É curioso, porque non había planes de ordenación urbana
pero a propia necesidade e a propia experiencia non levaba a meter erros de situar unha casa a beira dun río ou de situar en onde podía haber unha inundación e asolagaba, xa non digamos en zonas mediterráneas onde ao lado dunha rambla o que leva consigo é un desastre, leva por diante a casa, nin situaban as vivendas mirando cara ao norte. Hai aldeas que están mirando cara ao norte, pero son escasas, porque cara ao norte, durante o brao, pois non están, son moi fresquiñas, pero durante o inverno son moi frías. Entón, aquí podemos ver, digamos, a relación que había entre orientación e aldeas. Cando analizamos tamén a pendiente dos asentamentos, o que antes dicía, donde, digamos, que a ocupación da montaña inicial era buscar aquelas zonas que permitiran cultivar, que permitiran asentar as aldeas e fuxían das zonas máis empinadas. E aquí se ve o que dicía antes, que eran as zonas dentro do que o macizo, as zonas menos altas e máis planiñas, as que miran, digamos, desde a parte norte da Serra do Burgo, a parte de Queixa, cara ao norte, cara ao Sil, ou algún val do Navia, e despois aproveitan nas zonas máis metamórficas de maior pendiente, utilizan algúns vales, sobre todo algún val glaciar, para instalarse e poder vivir e cultivar. Bueno, aí vemos, por exemplo, que de máis de 32 grados de pendiente, pois nada, temos un par de aldeas e unha delas realmente é un erro, eu creo que de que a situación da entidade está nunha zona pendiente, pero realmente temos aquí un exemplo, non é unha zona tan pendiente, pero bueno, deixeina porque si normalmente o que hai que facer é buscar un lugar, o ideal sería acadar a media de todas as vivendas que temos nun lugar para acadar unha, máis ou menos un pouco cal sería a mediana que aparece aí. En este caso que utilicei foi os datos de entidade que están colocados un no centro da aldea, outro na parte alta, parte baixa, e, bueno, ten a finalidade que ten, nos permite ver un pouco as tendencias, pero non vai a misa exactamente. Pero sí que nos permite ver como as zonas de maior pendiente son zonas que realmente apenas están ocupadas e a medida que imos, o que dicía antes, indo a pendiente menores, de 8-16 ou de 4-8 sobre todo, que son zonas acheiradas, aí son as zonas de maior intensidade da ocupación. Hai que pensar que a pendiente dificulta o cultivo, dificulta o manexo de calquer tipo de traballo. Eu sempre me lembro das brincadeiras, como dicen os portugueses, que había entre Forcadas e Requeixo, en Chandrixa de Queixa, que dicían, eso de Forcadas, para lavar o carro teñen que ir agarrado cunha corte, se non se lle cae por aí abaixo. E dicían o de Requeixo, que están igual de pendiente, pero bueno, realmente era complicado. Era moi complicado viaxar, camiñar por aqueles camiños de barro en moitos casos con forte pendiente. Se un se vai, xa digo, a Queixa ou se vai a Ancares, pode saber como a veces as zonas de moita pendiente pois son zonas complicadas de cultivar. E xa non digamos no caso do Sil, no caso do Vivei, no caso do Xares, no caso da Camba, inda que aí o que se fixe foi, e non vamos a falar deso, que é outro campo tamén moi interesante, pero o que se fai é reconstruir todas as abas mediante os pataos, os ucalcos, que permiten a paisaxe como a Ribeira Sacra e outros, bueno, tamén no Miño, no Ribeiro, parece o mismo, en outros lugares. Ben, e aquí de 0 a 4 vemos que tamén hai moitas aldeas. Ben, elementos texturais. Eu sempre digo que o estrutural condiciona, pero o que caracteriza é o textural. A paisaxe é un produto social, é un produto cultural, é un produto histórico. Hai que ter en conta as variables físicas, se non nos podemos entendelas, pero o que lle dá o matiz, o que lle dá o carácter, o que lle dá a singularidade realmente é o manexo, o uso que se fai do territorio. Entón, aquí, por exemplo, no caso de Queixa, elemento fundamental, casi desaparecido, que era a beceira. A beceira ou a ronda. Cando eu facía a tesis, nos anos, xa digo, como unha que estaba en secundaria, facía o cando podía, os fines de semana, ademais, pois levoume bastante tempo, non? É certo que algún lle leva moito tempo estando na facultade, pero, bueno, eu neste caso tiña disculpa, non? Empecé nos anos 80 e creo que ali no ano 91, porque iba cando podía traballar. E cando empecé ali, nos anos finais dos 70, comezos dos 80, todavía estaba moi presente o pastoreo, a ronda ou a beceira. E daquelo ainda quedan, aparte, o que fixe foi recoller toda a información dos curros, que son elementos singulares que non se debían deixar perder, nin se debían deixar transformar como fixeron aquí.
debías, en tal caso, manter, porque eran elementos realmente, e siguen sendo moi interesantes, eran moi simples, era un muro, a veces eran, aquí en este caso, eran 2 ou 3 espacios, no caso era un espacio único, e despois tiña unha cabana que realmente estaba coberta a veces de pedra, e de barro, e de palla, e os pastores dormían en riba das carqueixas, co cual o leito non era realmente moi cómodo, pero era o que tiñan. Daquela non había colchóns hinchables, nin había colchonetas, nin había nada. Entón, dormían ali, pasaban 2 ou 3 meses, de tal maneira que tamén sempre o conto, cando te cazaban por banda, pois, lóxicamente, non paraban de falar. A mellor estaban un mes ou 2 meses sin falar con ninguén, falaban, explicaban cheo dos rexelos, ali aprendín eu da beceira, porque cando chego ali, lle pregunto, este rebaño é moi grande. Non, este ten 20 días. Como 20 días? Sí, ten 20 días. Entón, xa me enterei que era 20 días porque era 20 días o que tardaban en pasar a ronda. Cada 10 rexelos en un sitio, cada 11 en outros, cada cabeza de gando que aí chaman rexelos, pois o que facían era, te tocaba ao paisano ir un día acompañando o pastor. Naqueles no que o pastor estaba acompañado, que había outros onde o pastor estaba só, que é o que dicía eu, que cando había alguén para falar, estaban contigo, invitábante, ali provei a primeira vez a leite de cabra, ademais muxida a lo bravo, tuven que tirar aqueles, os que somos máis vellos, vos lembrades, aqueles tetraví primeiro de Larsa, e díxome, pero non bebas isto, tira isto non vale para nada, espera que che muxo a cabra. Tomei a cabra, non quedaba máis remedio. Foi pero o meu mestre, cando iba a África, tiña que tomar o yogur, e o yogur se facía daquela maneira, non? Podo dicir, mexando en riba da leite para cortar a leite. Ou tomabas o yogur ou non entraba na comunidade. Co cual, ainda sabendo que podía haber problemas, había que tomar o yogur. Bueno, pois eu era menos, corría menos risco tomando a leite de cabra, que nunca máis me volvín a tomar, porque era moi forte, e así parecía muxidiña, pero está mellor seca que a viña no tetraví, que realmente hai que recoñecer os que vivimos leite de vaca recén muxida, moito non se asemella, non? Ben, aquí vedes o paisaxe que había. Me fixei preparando estas cousas, decateime que teño que tirar do arquivo porque isto xa non é xeografía. Isto, o Xavier López Antión, que veu comigo ali naqueles anos da tesis, pode dicir. Isto ahora xa non existe realmente. En parte porque se asulagou as veigas máis fértiles que había nas chairas de Chagozoso, enorme erro, cabezonería dun político brensán que hasta que logrou que Iberdrola fixera o encoro, que non era necesario, non é para nada, asulagou unha zona de enorme interés botánico, ali había turbeiras bellas que se quedaron debaixo da agua, etnográfico, e quitouselle parte do que le dicían a recreación dos rexelos que xa non existe. Entón, era unha paisaxe, estes diapositivas dos anos 80, realmente, claro, un xa non se dá conta que é vello, xa fan casi 40 anos, son auténticos testimonios de unha historia que xa non está. Ben, pero tamén nos queda, todavía nos quedaba, os exemplos da arquitectura. Antes puña un exemplo de onde estaban, de os tipos das lamas, ora xa non me lembro o de Mormentelos, e as cabanas que eran moi frecuentes. Ou nos quedan algo tan original, que eran os estantes, por exemplo, en Niño de Conso, que eran os que marcaban os límites. Non sei moi ben se era marcar os límites ou era para orientarse na serra cando había néboa, pero que ainda están aí, estes estantes realmente interesantes. E, sobre todo, para entender as paisaxes da montaña, hai que ver o manexo da terra. Esta é unha aldea, esta era Forcadas, e, se nós facemos o esquema, aquí se ve moi ben como funcionaba o sistema. Isto é extrapolable a boa parte das agropaisaxes galegas a nivel xeral. Temos unha aba, realmente a aba aumenta a profundidade do solo da parte superior á parte inferior, pero tamén aumenta a humedade. Aquí, normalmente, na parte alta non había solo, e aquí había solo profundo, aquí había solo que máis ou menos de mediada profundidade, e aquí había solo máis profundo. Bueno, pois aquí era, aquí arriba, na zona de, digamos, onde había, agora, isto é como estaba nos anos, cando eu fixen isto, debía ser o ano 90 e algo, aquí está o Roquedo, aquí está o Monte Baixo, e aquí ainda quedaban uns campos de centeo. Pero os campos de centeo subían hasta onde se podía cultivar. Donde había un poquinho de suelo, hasta aí seguían as faceiras.
cultivaba un ano nun sitio e o ano seguinte cultivaba en outro. Había, digamos, para qué? Era o sistema de barbeito. Deixaban descansar un ano e cultivaban o ano seguinte. A veces tamén utilizaban a queima en outros lugares, non aquí exactamente, en outros lugares sí, as rozas activadas para aportar potasio, magnesio e demais, fertilidade ao suelo. Ao redor debaixo da aldea, ou ao redor da aldea, en este caso aquí a este nivel da aldea, era onde estaban os campos de cultivo. Era onde se cultivaba pois, a berza, as patacas, aquilo que permitía comer. E na parte baixa, que era a zona máis húmeda, é onde estaban os prados. Se vemos aquí estas forcadas do ano 2001, 2002, sabemos que todo está sendo ocupado polo bosque, pero se eu vexo aquí como estaba no ano 80, se pode ver como todavía en riba da aldea todo isto eran os campos de centeo, que subían hasta arriba de todo, estaban moi alto, subíamos casi hasta os 1.200, 1.300 metros, e aquí víase todo o que eran as parcelas cultivadas, co que dicía antes, sobre todo pues, todo aquilo que era para comer, e na parte baixa aparecían os lameiros. Aquí esa era a vertiente soleada, na vertiente que viraba ao norte, o que había era o bosque. Cando fun no ano 2001, bueno, xa se ve como o que eran as centeiras desapareceron prácticamente, xa non hai centeo, e, bueno, a veces sí que se ten centeo onde hai prados, xa hai menos gando, porque a población que hai é moito menos, entonces, bueno, é unha especie de cultivo para o consumo personal máis que para outra cousa. Bueno, aquí se pode ver como a veces as paisaxes mudaron moi pouco, este Edrada no ano 1990, este Edrada no 2001, prácticamente pois sigue igual. Hai que ver como se aproveitaba o máximo territorio, este era un nivel de terraza, primeiro pasou o glaciar por aí, o glaciar de Prado Albar, como aproveitaron esa zona alta sobre o val para situar a aldea e a zona despois máis con menor pendiente, tanto nas abas desta terraza como fora dela, é a zona de cultivo. E a zona máis húmeda é a zona de prado. Que é unha zona de prado ahora tamén, xa digo, ou xa están sendo colonizadas pola vegetación, sobre todo por xestas. É curioso, cando un vai a Ancares ou vai a Courel ou vai a Tevinca, cando vexa o Cictus multifloros, a xesta blanca, aí hubo centeo, normalmente. Hubo centeo, por eso o Cictisus, que é máis exquisito, que era un pouco máis de fertilidade, aproveita os antigos campos abandonados. En cambio, o resto que domine o brezal, sobre todo, as queirugas, as carqueixas e demais. Bueno, isto poño porque xa tamén é historia. Outro día estuve aquí, pois, recién chegado da Antártida, en marzo, en abril, estuve por aquí, e é para chorar. Xa non quero por a foto porque é para chorar. Pasoume traballando en Trevinca, en donde levei un amigo meu a enseñarlle para min a aldea máis bonita da zona, que era a Ponte. Bueno, marcheime totalmente, non sei, abrallá. Aquela aldea que eu vira con, digamos, camiños, rúa, coas casas de pedra, casas que tiñan os fornos colgados como niños de anduriña nos corredores. Todo eso se foi al garete. Bueno, fibrocemento, enormes construcións, se jorobou. No caso de aquí de Chagozoso e de Lienzo. Isto ainda había as medas, eu non digo que vivan como no século XVIII, pero é unha pena isto en Escocia se ve. Acabo de estar en Madeira, se ve. E aquí xa non queda nada. En Piornedo xa non queda nada, máis algunha que teitearon aí. Todas estas vivendas de cuberta de palla desapareceron. Antes íbamos de Santiago a Ourense, ali en Dozón tamén se veían, no Irixo se veían. Todo eso foi desaparecendo. No Cebreiro, demais, quedan unhas cosas de tipo turístico, pero desapareceu. Bueno, que desaparecera, se pasara a Portella, bueno, non se podes obligar a ninguén que non ten medios a que, digamos, siga facendo algo que é complicado. Pero é que a transformación foi bestial. Bueno, estes son dibuxos de Xosé Luís Vázquez, que para un libro que fixera da Enciclopedia Galega, en donde quedan refletido tamén as tipoloxías de arquitectura tradicional realmente moi interesantes. Este Requeixo, tamén unha aldea que valía a pena. Esta fai tempo que non vou. Xa me dá ganas de un ir, porque cada vez que vou a un sitio que fai tempo que non vou, os que vou con frecuencia xa non me asusto, pero os que vou que facía tempo que non iba é para chorar en moitos casos.
ou aquí todas as tipoloxías de cabanas que había en Cova, en Requeixo, por exemplo. Despois tamén fixen aquí, utilizando en este caso a capa de asentamentos que está disponible, que ten disponible na Xunta, pois o que fixen foi convertir cada vivenda en punto para, digamos, facer unha densidade de vivendas e para ver o que xa vos dicía antes, como a maior parte da poboación se sitúa en zona de menor pendiente, porque menor pendiente, en este caso asociado ao granito, sitúa propicia maior alteración, un suelo un pouco mellor, etc., maior fertilidade, e iso explica que este máis ocupado que a zona metamórfica, que ten maior pendiente, abas moi empinadas, apenas ten solo, por iso, mentras que nas aldeas da zona granítica, pois hai todo tipo de tipoloxías, na zona metamórfica, sobre todo, están no fondo do val. Ben, os usos, bueno, tamén vemos como na zona metamórfica domina sobre todo o mato ou o rochedo, e nas zonas graníticas, sobre todo, que dominan son os cultivos. Dinámicas. Aquí o que fixen foi extraer da información do XIOSE todo aquilo que podemos relacionar co natural e todo aquilo que podemos relacionar co antrópico. E iso nos pode ver, isto sería unha boa tesis, non? Facer o mismo no ano 56, e veríamos as mudanzas. Desde logo, isto é un traballo para unha tesis ou para varias. Pero aquí, collendo esta información, o que vemos é como en estas zonas, que ademais é moito dominio do pastoreo, o que temos é unha gran cantidade de mato, que é o resultado da deforestación, das queimas continuas e demais, e despois nas zonas cultivadas hai todo un mosaico agrario ou forestal. E este é, digamos, o dominio antrópico, que queda sobre todo reducido a zonas concretas de algúns vales e da parte norte da terra de Trives. Bueno, paisaxes, vou ir rápido se non me dá tempo. Aquí o que vou a presentar son algunhas, tendo en conta todas as variables que antes vin, e en este caso collín algúns exemplos e fixen unha cartografía combinando topografía e ocupación do solo para ir vendo as diferencias da estrutura da paisaxe. Aquí pasamos desde, digamos, as que son de menor pendiente, que van empezo por unha diapositiva verde, hasta que son a maior pendiente, que son roxa. Ben, por exemplo, aquí veríamos a aldea da Cova, unha zona moi planiña, en donde que vemos é que hai unha serie de aldeiñas que están aí na chaira, e vemos todo como o sistema de parcelas se distribuye alrededor da aldea. Podemos ver, se tuviéramos tempo, porque non vamos parar en cada unha, ahora é simplemente un paso rápido. Bueno, isto vou pasar despois para Cocol, que xa podedes velo con devagar, vedes como alrededor das casas hai unha maior parcelación, e a medida que nos va alonxando, hai a parcelación xa menor, porque aquí se ve onde domina o monte, parcelas máis grandes, onde domina os cultivos e cortiñas, parcelas máis pequenas. Isto sería o caso de Palleirós, que é parecido, pero xa vemos como ali era unha chaira, aquí é unha especie de val aberto, como a zona máis alta do val está, que esta daqui aparece totalmente sin cultivos, e todo que o manexo, o uso do territorio está na parte, digamos, do val. A aldea sitúase, igual que veíamos antes, na zona de contacto, aproveitase ao máximo, digamos, o solo útil, o solo fértil, e o demais está cultivado. En Parafita, pois pasa o mismo. Aí temos como as zonas máis altas están, digamos, a mato, son rochedo, e como a aldea tamén se sitúa na zona de contacto e aproveitan, digamos, as zonas máis planiñas para ocupar o territorio. En Paredes, pois o mismo. En Paredes o mismo, teño que ir rápido, despois se digo, mirades, despois, por favor, cando o teñades, botaros un detalle, porque aquí puxen demasiado exemplo e me ronllei demasiado que me van fazer calar. Bueno, Casteligo, fixadevos, é moi útil o combinar a ocupación do solo, o modelo digital e o XIOSE, tendo presente que nos marca tendencias. Ollo que os XIOSE son porcentaxes, non quer dicir que cando é mato todo é 100% a mato, que non é un porcentaxe que a tesela ten, domina, é o que domina. Pode dominar o mato, pode dominar o bosque, pode dominar un cultivo desto ou un cultivo do outro. Bueno, aí temos Casteligo, aí temos, por exemplo, as aldeas de Conso, aquí se pode ver toda a ocupación, porque o parcelario, isto tamén é interesante, pode facer unha análise devagar, o parcelario sigue, incluso naquelas zonas que agora xa non se cultivan, pero a propiedade está aí.
Co cual, se nos fixamos nas zonas tariñas, que son os cultivos, vemos que cultivou moi pouco. Hai moita parcela, pero moita parcela que está a monte. O abandono é un elemento fundamental na zona de montaña. Bueno, maior pendiente, por exemplo, Chaguazoso, esta aldea na que eu pasei moitos días, porque era a miña campamento base para tesis, entón se pode ver como todo o que sistema morrénico, todo, digamos, todo o que a zona de pedras enormes está sin cultivar, e precisamente aquí, nesta especie de val, é onde está a aldea e os cultivos. Por qué? Porque aí hai un gran glaciar que aporta finos en frente do glaciar e aí, nesa zona, aproveitanse os sedimentos do orixe glaciar para poder cultivar. De novo, unha relación clara entre dinámica, xeomorfolóxica, formación superficial, tipo de solo, etc. Prado Albar, outra aldea que sí que é moi paradigmática, non? Aquí xa estamos na zona xisto-pizarrosa, abas totalmente erosionadas, entón toda a ocupación se sitúa no fondo do val, que é onde hai, digamos, sedimento. O resto está, digamos, ou ben roquedo ou ben a mato. Aí se Prado Albar, pois hai unha serie de barrios e é o fondo de val o que está ocupado. O resto xe é totalmente distinto. Bueno, Portocamba pois pasa o mismo, se pode ver igual, como é os fondos de vales os ocupados e o resto non se pode cultivar porque non hai solo, e a veces tamén incluso o monte, ao estar as queimas tan continuadas, non é capaz de enraizar e está realmente a mato. Aí vemos o Requeixo, de novo como se aproveita ao máximo o territorio moi pouquiño que hai, nas zonas máis planiñas, maior pendiente, por exemplo, Cernado, aí xa se pode ver na ortofoto, e podemos ver como aumenta a pendiente, a aldea sitúase na zona de contacto entre o roquedo e onde empeza a ver suelo, aquí xa se reconstruye a aba, vemos as abas aquí, vemos os sucalcos, para poder ir cultivando da parte superior á parte inferior. Aquí xa hai unha reestructuración, esta é unha aba xa modificada, non é a transformada dos sucalcos, enormes sucalcos, pero sí que está moi modificada. En Mormentelos pasa o mismo, a beira dos depósitos morrénicos e da roca e ao rededor aparece a aldea. Xa, cando hai moita pendiente, en este caso digo que é un erro porque aquí non hai moita pendiente, vamos a ver en San Miguel, pois, tampouco. Aquí sí que son dos erros xa olvigantes, pero deixen como exemplo vou pasar ahora. Ancares, para poder ver algo. Bueno, Ancares é outro mundo. É outro mundo sumamente interesante. Vou situar a cresta de Ancares. Aquí está o Miravalles, perdón, o Penalonga, o Miravalles, o Mustallar, o Corro Maldito e aquí está o Penarrubia. Voume fixar en este val que vai desde Piornedo, que vai por aquí, que é o río Ser. Aí temos a paisaxe de Ancares, onde se ve tamén a ocupación intensa do territorio en función da potencialidade. Piornedo está en riba da morrena glaciar, do borde da morrena glaciar do val de Piornedo, e depois Xantes e Vilarello está neste amplo lombo, que isto é unha tipoloxía moi característica de Ancares que veremos despois, e aí o temos. Aí temos Piornedo, aquí temos Xantes. Vemos como estas son fotos dos anos 2006, 2007, 2008, que, bueno, vai aumentando, digamos, as sebes, os campos abandonados, e vai perdendo terreo o que é o cultivo. Aquí vemos o que dicía antes. Piornedo, esta é a zona da morrena, que se ve aquí, a morrena glaciar de Piornedo, e na zona máis planiña, onde está a aldea e os campos de cultivo. En Moreira, en cambio, que xa hai maior pendiente, o que veíamos antes tamén en Manzaneda, a aldea sitúase no límite daqui do granito, que este é un saliente granito, e por debaixo aparecen os cultivos. Aquí se ve a aldea e os cultivos, que xa de novo hai que retraballar a aba para poder cultivar. Ou aquí vemos Vilarello. Todo isto por arriba eran antes campos de centeo. Ahora o que hai sobre todo son xestas. Bueno, aquí se ve, perdón, aquí se ve ben o que antes dicía. Esta foto aquí na época de floración. Vedes aí, esa é a xesta blanca, que está en zonas que antes estaban cultivadas. Aí se pode ver Xantes e Vilarello, como se agarran esta amplia proa bastante suave dentro do que é a pendiente. En cambio, xa, cando vamos río abaixo polo río Ser, empezamos a ver cousas como esta, pequenas terraciñas colgadas no río Ser e aldeas moi pequenas porque realmente non hai terra, non? Que se pode ver Corneantes, ou se pode ver aquí Olmos, que aproveitan ao máximo o territorio. Esta é outra cousa da montaña.
Supoño que na colonización, estes ámbitos exteriores, iríase desde as mellores terras ás peores, e ao final foronse aproveitando o que quedaba, que o que quedaba a veces era realmente pouco e agronómicamente de mala calidade. Bueno, aí temos Castelo e Cabana, vou ir rápido que para acabar con tempo. E aquí sí que hai unha cousa interesante nas terrazas, concretamente desta zona do río Ser. O río se vai encaixando, primeiro se encaixa lentamente e forma un val bastante amplio e despois se encaixa bruscamente en relación á dinámica tectónica. Entón, quedan colgadas terrazas, niveis fluviales. Pero esta zona é unha zona que estou moi afectada polo frío, hai moito depósito de cascallo de orixen frío, de orixen periglacial. Entón, aquí é curioso porque debaixo destes depósitos a agua circula, digamos que chove, métese por debaixo e aflora en fontes. Pois a beira das fontes realmente había prados, na zona planiña, hacia a aldea, campos de cultivo, e a zona maior pendiente se facían tamén especies de sucalcos, pero con regos para a rega, de tal maneira que partíamos dun val en donde dominaba o mato a un val en donde domina o prado. Cando se abandona o uso, de novo o campo volven a seu, digamos, tendencia natural, que era ser ocupado polo mato. Entón, aquí vemos a relación que hai entre topografía, pendiente, suelo e demais. En cambio, despois, en certa zona de Ancares, hai unha tipoloxía de paisaxe que eu definín como agropaisaxe de lombo moi característica. Vou primeiro a foto que se pode ver aquí. Son estas zonas de xistopizarrosas marcadas por vales moi suaves que con suelos realmente fértiles que permiten que na zona, nesa zona do lombo, se sitúa a aldea. Que isto se pode ver, se nos collemos ahora, por exemplo, estes dous tipos, a ver, aquí se ve Vilar Novo, se pode ver moi ben como a aldea está na parte alta, digamos, do lombo e todo alrededor está cultivado. E os prados, de novo, sempre na zona máis húmeda. Tamén aquí se ve moi ben Vilor, que era o que puña antes a foto, o que veño despois, aí no medio deste lombo, é unha tipoloxía moi interesante. Aquí se poden ver toda esta especie de lombos, que paisaxe máis distinto, por iso, cando caracterizamos a paisaxes temos que ampliar a escala, senón nos pode dar o mesmo uso, estamos dicindo que é o mesmo tipo de paisaxe a dos paisaxes totalmente distintos, que non ten nada que ver unha ca outra. Bueno, despois hai isto é único en Galicia. En Galicia, se un ve o mapa xeolóxico, hai unha serie de un bandeado litolóxico norte-sur, non? Entón, hai, digamos, rochas máis resistentes e rochas menos resistentes. Entre aspas, eso dá unha especie de relevo apalachense, de zona que non é exactamente así, pero o que se chama o relevo apalachense, que son bandas paralelas de zonas de rocas máis duras, máis blandas, máis duras, máis blandas. Pois isto é o que pasa, sobre todo na zona de entre... que me sale a palabra. Me sale de Becerrea que hai. Non me sale a palabra. O concello que hai despois de Becerrea que hai? Non, outro. As Nogais. Nas Nogais, Becerrea, en esa zona onde está Torés, interesante do punto de vista histórico. Entón, o que vemos aquí son estas aldeas, que aquí vamos a ampliar, en donde se ve como nas bandas de rocha máis resistentes non se cultiva e son as valgadas, o que eu definín como agropaisaxes de valgadas, que son moi interesantes porque son únicas, solamente as hai nese sector, que son como, valgadas moi extensas e as aldeas que ocupan o fondo do val. No caso de Ancares, veíamos o lombo como unha forma, digamos, convexa e aquí unha forma cóncava. Que, por certo, únicamente a existencia destas formas ven relacionado a distinta resistencia da rocha. Un río non é capaz de labrar, se a rocha fora igual, non era capaz de abrir este val tan aberto. Son ríos moi pequenos, con pouca capacidade de erosión, entón é a litoloxía que marca estas diferencias tan claras. Bueno, aí temos exemplos en Narón, en Becerrea e en Rodís, en Nogais. A modo de conclusión, as paisaxes da montaña están fortemente condicionadas polas variables físicas do relevo, altitude, pendiente, orientación, o clima, sobre todo a chuvia e a temperatura, os solos, a profundidade e propiedades físico-químicas, a potencialidade agronómica da terra condicionou a distribución dos diferentes elementos da paisaxe e na maioría parte das montañas de Galicia as paisaxes están mudando tanto polo abandono e polo paso da dinámica antrópica a outra natural como pola perda, e isto é importante, das súas sinais de identidade e de singularidade. O día que se perda o mosaico, este mosaico agrario
este mosaico tan rico de matices que despois permite que haya unha enorme biodiversidade, ganaremos moito monte, pero perderemos moita biodiversidade. Isto vai pasar no Courel, isto vai pasar en Ancares, isto vai pasar non, está pasando en todas as montañas, sobre todo de maior altitude. Entón, o anterior supón unha enorme perda, dado que se pasa de agropaisaxes con multitud de matices cromáticas e biodiversidade a biopaisaxes cunha dinámica totalmente diferente. Vamos ter moito bosque, vamos a estar todo coberto de bosque, pero vais a perder moito a nivel de flora, de fauna, de todo tipo, de etnografía, de arqueoloxía e demais, e estáse perdendo algo fundamental, que como galegos tamén nos debía preocupar, que é a perda da microtoponimia, a perda dos nomes, a perda de todo eso que vai a desaparecer se a evolución sigue, e non lle vexo moito arranxo se sigue así ao longo do tempo. Bueno, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias ao profesor Augusto Pérez Alberti por esta exposición tan apaixonante, non? Sobre esta visión que deu tan completa da Digo, moitas gracias ao profesor Augusto Pérez Alberti por esta visión realmente apaixonante e rigurosa, non? No que nos explicou os diversos elementos que compoñen a paisaxe e a lógica de moita, non? Da distribución da ocupación do espazo, onde casas, hasta prados, montes, etc. Non? Realmente, o sistema agrario de Galicia foi capaz de transformarse extraordinariamente ao largo do tempo e manter esa coherencia pois hasta a segunda mitad do século XX. É dicir, que non era un sistema ni moito menos estático, ao contrario. E os montes tamén, ao largo do tempo, pois foron usados de forma moi distinta, ainda que mantuvesen o carácter comunal. Entón, eu creo que esta flexibilidade é unha das razóns da permanencia e do éxito, polo menos demográfico, deste vello complexo agrario. Claro que agora moito, pois, que hai 50 anos era unha ferramenta, agora é un patrimonio, se non desapareceu. Bueno, vamos entonces a continuar co seguinte conferenciante.